imos ver as características da escultura románica e gótica. Estas imaxes que poñía ao principio eran para verse identificades de que contos son, vale? Isto que se ve aí unha nena cunha capa vermella e un lobo, todo o mundo ten claro que pertence á carapuchiña vermella, non? En realidade, por que? Porque coñecemos o conto, porque isto simplemente é unha nena vestida dunha determinada maneira co que se podería interpretar como un can, non? Pero é que é unha iconografía que xa coñecemos, é dicir, unha representación que xa coñecemos. Isto, un lobo soplando, sería do conto dos tres cochiños, non? Aí non se ven cocho ningún, pero non sabemos que isto sería do conto dos tres cochiños, incluso aínda que haxa moitos contos que teñen un lobo. Por que? Porque coñecemos o conto. É o único conto no que o lobo soplará, soplará e a casiña derrumbará. Isto, que xa é un pouco máis difícil de interpretar, pero se ve aquí un neno cunhas ovellas e que ven o lobo, entón o neno berra, seguramente está berrando que ven o lobo, que ven o lobo. É o conto de Pedro e o lobo, que para quen o saiba, pois é tamén identificable. Bueno, pois o mesmo pasa coas pinturas, as esculturas do románico, vale? Que a xente que coñece, por exemplo, que Xesús naceu da Virxe María e tal, simplemente con ver esta figura dunha muller cun neno en brazos, xa sabe que é a Virxe María. Vale? Entón, a iconografía medieval, a xente da Idade Media a coñecía. E como era xente analfabeta, todas estas pinturas e esculturas que se poñían nas igrexas, que eran de carácter relixioso, servían como se foran libros, nos que a xente pois leía as historias da Biblia e do Novo Testamento que contaban os curas nas igrexas. Esta figura, por exemplo, que vemos aquí, esta escultura é a Virxe co neno, é do románico. Entón, imos ver as características diferentes que ten o románico do gótico. O románico é moito máis simbólico, é dicir, o que lles importa é simplemente que saibamos a que episodio da Biblia ou do Novo Testamento pertence esta imaxe, e que significa, vale? Non tanto que sexa de verdade como unha muller de verdade ou un neno de verdade. Por eso, no románico, as figuras pois son moito máis hieráticas, teñen unhas posturas máis ríxidas, así como moi frontais, con pouca expresión no rostro ou ningunha, máis ben, porque realmente o único que lles interesa é iso, que saibamos que iso é a Virxe co neno, vale? A Virxe é como unha especie de trono, é como se fora a silla na que está sentado, a cadeira na que está sentado o neno. Aquí vemos outra tamén incluso máis antiga, e aquí podemos ver unha das características típicas do románico é os pés. Aínda é como se as figuras non tiveran peso, igual que pasaba na pintura, nin tampouco volume. Vemos a posición dos pés non sirve para suxeitar ningún peso, e os xeonllos non dá a sensación de que veñan cara a nós, de que haxa un volume na figura, non parece como que está máis en dúas dimensións que en tres. Eso é o típico do románico. No románico as figuras, por exemplo, Cristo aínda non ten peso. Nos fixamos que non hai unha caída do corpo polo peso, simplemente representa a Cristo na cruz, tampouco a sufrimento no seu rostro, cousa que sí que haberá despois no gótico, porque no gótico buscan o naturalismo. Aquí, sin embargo, no románico búscase o simbolismo, que saibamos que isto simboliza a Cristo na cruz que morreu por nós. Claro, a xente que coñece as historias as identifica, vale? Isto, por exemplo, son dous apóstoles que van detrás de Xesucristo e que, bueno, se dan conta de que era Xesucristo se xira a mirar para eles. Vemos aquí a posición do pé que se está xirando, pero bueno, o que nos interesa é ver que este relevo ten pouco volume, pouco naturalismo, as figuras están nunhas posturas todavía pouco naturais, pouco realistas, aínda que, bueno, neste caso é un románico moi avanzado porque xa a figura, digamos que parece que se comunica coa de Cristo, pero, bueno, iso é polo pasaxe que é, vale? Características propias do románico, entón. O volume é moito menor que será despois no gótico, as posturas aínda están como un pouco forzadas, a figura máis importante é un pouco máis grande que as outras figuras, non está ben conseguido as proporcións do corpo debaixo da roupa,
nin as posicións dos pés, parece que os corpos non tiveran peso, as figuras están como máis en 2 dimensións que en 3, non hai expresividade nos rostros, son un pouco máis expresivas as figuras que representan temas de os demonios no inferno e tal, vale? Pero aínda así, bueno, este home, para que lle estean arrincando a lingua, pois tampouco é demasiado expresivo, non? Pouco a pouco, durante o románico, irán conseguindo que os pés xa estean en unha posición como de suxeitar o peso das figuras, vale? E van conseguindo pois que as telas parezcan máis telas e demais. Isto todavía é románico e nótase en que as figuras son bastante frontais, aínda non se comunican entre elas e a expresión é, pois, bueno, bastante, o sea, o rostro é bastante inexpresivo. Aínda que xa se empeza a conseguir a sensación de que hai un corpo debaixo dos ropaxes, todavía non está tan ben conseguido como se conseguirá durante o románico. Durante o gótico, perdón. As esculturas no románico ocupan todo o espacio, vale? Son máis grandes as figuras máis importantes, máis pequenas as que menos importantes son. Bueno, aquí empeza xa o arco a querer estar apuntado, pero todavía non está apuntado de todo, vale? Isto é o culmen do románico, o Pórtico da Gloria de Santiago de Compostela, vemos que é arco de medio punto propio do románico. As figuras grandes ocupan, o sea, as figuras grandes son as máis importantes, mentres que son máis pequenas as menos importantes, ocupa todo o espacio, adaptándose as figuras ao marco se é necesario. É un románico bastante avanzado no que os ropaxes xa empezan a ser bastante naturais e os pés a suxeitar bastante as figuras, pero todavía non se chega aos logros que se chegarán no gótico. Isto é o Pórtico da Gloria, vemos que case xa se vai parecendo ao gótico, vale? Por exemplo, estas dúas figuras parece que queren falar, este anxo sorrí, que é un sorriso. O sorriso de Daniel é moi coñecido precisamente porque é un avance moi grande para ser románico que xa case que nos estamos metendo no gótico, pero bueno, vemos que aínda non son naturalistas os corpos que hai debaixo das figuras, nin as posturas das mans, que aínda están como moi pegadas ao corpo e aínda lles falta naturalismo, vale? Pero bueno, é un románico moi avanzado, e se nun exame me dixeras que isto é gótico porque as figuras falan entre sí e porque xa hai espacio debaixo da roupa para os corpos e demais, daríacho por bon. Pero bueno, é un románico moi avanzado. Agora imos entrar no gótico. Unha das cousas que xa nos fai ver que o gótico é que o arco está apuntado, pero vemos que aínda sigue tendo moitas esculturas nun espacio pequeno, as esculturas adaptándose ao espacio, as figuras máis grandes son as dos personaxes máis importantes, vale? Aquí estas esculturas case parecen máis románicas que góticas polo volume mal conseguido e demais. Isto nunca cho preguntaría nun exame. Aquí vemos unha portada gótica, arco apuntado. Bueno, as características aí repítense, non imos incidir. Vemos como no gótico cada vez vai tendo máis volumen, van tendo máis volumen as figuras. Aquí os xeonllos de Deus xa están como moito máis conseguidos, xa hai como 3 dimensións, non sei se ves que o relevo é moito máis pronunciado. As figuras que hai aquí abaixo, por exemplo, charlan entre sí, están xiradas unhas caras outras, nunhas posturas moito máis naturalistas, é dicir, que se consigue máis volume e tamén máis expresividade. Siguen sendo temas religiosos, segue sendo importante o simbolismo e que a xente lea os pasaxes da Biblia e do Novo Testamento nestas imaxes, pero tamén se busca encontrar a beleza e o naturalismo. Parecer, o sea, que as figuras se parezan á natureza, que teñan peso, que teñan movimento, que teñan expresividade. Aquí de novo esculturas góticas, vemos pois eso, que hai bastante volume, pero bueno, sobre todo o arco apuntado é o que nos fai ver que é gótico. Pero imos ver esa imaxe da Virxe que está aí diante, esta. Aquí a Virxe de cerca xa se ve que é unha Virxe moito máis naturalista.
pois que xa non é simplemente un trono no que se senta o neno, senón que é pois unha nai, unha muller de verdade, moito máis naturalista, eses cabelos, ese volume que se consigue, por exemplo, no baldaquino que ten encima da cabeza, que é moito máis... a todas estas cousas que non sabedes como se chaman, podedes chamarlles molduras, vale? A moldura que hai encima da cabeza da Virxe ten moito máis volume que ningunha das molduras que se pudera atopar no gótico. Os xeonllos do pequeno son uns xeonllos que están colocados en posición naturalista, que teñen espacio detrás. Debaixo destes ropaxes hai espacio de verdade para un corpo, e as figuras teñen xa certa expresividade, un indicio de sorriso e tal. Aquí sería tamén a escultura gótica na igrexa. Vemos aquí os ropaxes moi ben conseguidos que deixan entrever como sería o corpo, as figuras comunicándose de dúas en dúas, irán das unhas para as outras, ese naturalismo, eses corpos que xa teñen peso, que incluso ese peso se ve pois como sabemos en que perna estaría apoiada esta figura, por exemplo, estaría apoiada en esta perna, mentres que esta ten descansada, un pouco dobrada, non? Entón son posturas naturalistas, as figuras teñen volumen, teñen corpo, teñen expresividade, son figuras que tenden ao naturalismo, vale? Estes ropaxes tamén, pois con peso, con texturas, propia do gótico.